Malpica en fotos de Xurxo Alfeirán, que foi coleccionando fotografías das fotografías que a xente tiña guardadas nas súas vivendas. Estas fotos antigas en branco e negro foron escaneadas e forman parte deste arquivo fotográfico que o Departamento de Turismo puxo a disposición de todos os malpicáns, de todos os cidadáns, na páxina web do Concello de Malpica de Bergantiños, onde podemos ver a través destas imaxes un pouco do pasado recente desta vila mariñeira, que foi un pobo baleeiro que cazou baleas como moitos outros povos da nosa costa, e xa vedes que a vela navegaron e foron a pescar sardiña a alta mar, entre outras moitas historias que agochan cada unha destas imaxes antigas que forman parte deste archivo, que será un archivo que forme parte da historia viva non só de Malpica de Bergantiños, senón de toda a nosa comarca de Bergantiños e da historia da Costa da Morte, da historia marítima de Galicia para sempre. Moitas gracias, Xurxo Alfeirán.